Pois temos xa debatido na comisión a situación que vive a Asociación Aspaneps de Ferrol. O meu grupo ten trasladado xa que a atención á dependencia, a diversidade funcional e cognitiva, a sanidade e os servizos sociais deberan ser asegurados mediante servizos públicos. A ausencia de moitos servizos e atencións que deberan ser un dereito levou, como xa saben as súas señorías, en moitos casos, fai moitos anos, a que as familias se organizasen para defender os dereitos de todas estas persoas e prestar os servizos que non prestaban as administracións. Aspaneps, Asociación de Pais de Nenos con Problemas Psicosociais, é unha desas organizacións en ánimo de lucro que, con moito traballo das familias e dos profesionais, foi saindo adiante durante estes anos. Hoxe levan 24 anos de traballo atendendo programas de intervención coas familias, nenos e nenas con problemas e mesmo programas de sensibilización fronte ás diversidades funcionais e cognitivas. Este programa, sobor de todo, de intervención familiar, actúa en familias multiproblemáticas, co cal, ademais dos nenos e nenas, atenden a unidades familiares dunha cidade tan castigada como é Ferrol. A importancia é elevadísima na atención infanto-juvenil, sobre todo relativo á intervención relacionada coa saúde mental, xa que evitan afortunadamente que algúns problemas vayan a maiores, evitando ingresos e traballando en prevención das drogadiccións. Este grupo ten xa denunciado a situación en comisión na que este colectivo vese abocado a realizar a súa actividade dende a necesidade, por exemplo, de melloras nas dependencias nas que traballan. Levamos algunha iniciativa sobre o local no que están desenrolando a súa actividade, defendímelo en 2013, e tamén pois os recortes orzamentarios. Por unha banda, le van recortado o Concello e os recursos dende o ano 2009. Recortes aos que se suman tamén os realizados por parte da Xunta de Galicia, que levan a que a asociación teña que soportar unha diminución ata un 25% do seu orzamento. Entenderán vostedes que con eses recortes non poidan realizar as actividades en nas condicións nas que lle gustarían. Unha retallada tan elevada que para manter a actividade fai 2 anos este recorte xa propiciaron un ERE temporal e parcial para evitar pois, os despedimentos do persoal e a asunción, ademais, por parte dos profesionais dun recorte do 25% de salario. Recentemente, o Pleno Municipal aprobou instancias do Grupo Municipal de Esquerda Unida unha iniciativa para recuperar o orzamento municipal levando aos valores de 2009, e agora mesmo toca preguntarlle, por tanto, a Xunta de Galicia que vai facer pola súa parte e que medidas de apoio económico e material suplementarias van a chegar ao Goberno galego para fornecer ese traballo a través dun plan plurianual para os programas que desenvolve agora mesmo Aspaneps. Gracias, señora Solla.